En Todos os días un libro queremos dedicar os nosos aplausos de hoxe á Cidade da Cultura, que abriu onte a súa biblioteca e o Arquivo de Galicia. A partir de agora xa poderán disfrutar deste novo lugar que goza, ademais, dunha gran variedade de material bibliográfico. Unha institución que, sen dúbida, promove a lectura e loita por a conservación de todas aquelas obras que formaron, forman e formarán a nosa cultura. Unha obra do arquitecto Peter Eastman que non deixará indiferente a ninguén. A Cidade da Cultura comeza unha nova etapa. A Biblioteca e o Arquivo de Galicia están xa finalizados. Despois dun coidadoso proceso constructivo, dos 6 edificios están terminados. Agora é o momento de que esta magnífica infraestructura cultural empece a percorrer o camiño que a levará a converterse na cidade para o coñecemento e a creatividade, que permita ademais a Galicia afrontar os desafíos do futuro. Coa posta en funcionamento da Biblioteca e do Arquivo, iníciase un tempo no que os galegos poderán sentirse orgullosos de contar con espazos e recursos humanos de excelencia dedicados ao seu patrimonio bibliográfico e documental. A Biblioteca de Galicia intégrase nun proxecto arquitectónico único que permite ademais ofrecer unha ampla gama de servizos ao público galego e de fora de Galicia. Esta biblioteca intenta configurarse como un centro destinado á recuperación e difusión da cultura realizada no país. O Arquivo de Galicia reúne, en cambio, os documentos producidos pola Xunta de Galicia e os órganos e entidades dela dependentes dende a súa creación. O martes inaugurouse de maneira institucional esta Cidade da Cultura. O acto estivo presidido polos príncipes de Asturias que chegaron ao Monte Gaias pasadas as 12 da mañá. Alí foron recibidos, entre outros, polo presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, a ministra de Cultura, Ángeles González, o conselleiro de Cultura e Turismo, Roberto Varela, o alcalde de Santiago, Xosé Antonio Sánchez Bugallo, e o arquitecto da Cidade da Cultura, Peter Eastman. Os príncipes de Asturias visitaron acompañados de numerosas autoridades as instalacións da Biblioteca e do Arquivo da Cidade da Cultura. Unha vez que rematou a visita, comezou o acto institucional, onde tanto o presidente da Xunta de Galicia como o príncipe de Asturias non deixaron de eloxiar esta gran obra. Pola súa parte, o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, destacou moi emocionado a beleza arquitectónica desta obra e sinalou, ademais, que a súa ubicación non é casual. Será un centro de peregrinación cultural que resgarde exemplares únicos como unha das primeiras edicións de Follas Novas ou os manuscritos do único Premio Nobel de Literatura galego e que guíe desde hoxe as bibliotecas e arquivos de Galicia. Sempre nos sentimos a gusto, poñendo o noso gran de area en grandes proxectos económicos, políticos ou, como este, culturais. E gracias a iso, nos principais itinerarios culturais do mundo haberá desde hoxe unha nova parada obrigada, con data do século XXI e con sinal galaico. Núñez Feijóo afirmou que esta infraestructura debe ser o apoio a todas aquelas obras que formaron e formarán parte da nosa cultura. Que avanza no camiño iniciado e percorrido polos nosos devanceiros. Se durante demasiado tempo garantiron a pervivencia da nosa cultura en solitario e sen respaldo, esta infraestructura debe ser e será o apoio á difusión da obra dos creadores que foron configurando a nosa cultura no pasado e a de todos aqueles que agora e no futuro, na escritura, nas artes plásticas, escénicas ou, por exemplo, no audiovisual, seguen a facer de Galicia un país de cultura na que hai espazo para unha cidade como esta.
Pola súa parte, o príncipe de Asturias asegurou que as actividades en ambos edificios reforzarán a vocación europeísta desta terra, marcada principalmente polo Camiño de Santiago, que guía tantas expresións universais de tradición, espiritualidade e saber en todo o noso continente. Estas construcciones se asientan con fuerza propia en el entorno natural y cultural de Santiago de Compostela, como ciudad patrimonio de la humanidad. No solo van a atesorar joyas de la creación, de la cultura y de la historia de Galicia, sino que alentarán nuestras humanidades, nuestra creatividad y el progreso del conjunto de España. Don Felipe e a súa esposa Dona Leticia deixaron a cidade da cultura ao redor da 1:30 da tarde, pero non sen antes saudar a todos os medios de comunicación ali presentes. Dende Todos os días un libro, recomendámoslles que non deixen de visitar a cidade da cultura, xa que ali poden encontrar calquera obra, artigo, documento ou libro que desexen ler. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que moi o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoiras da igresiña do lugar, amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, camiñiños antromillo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nascí, deixo a aldea que conozco por un mundo que non vin, deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero quen pudera non deixar. Adiós, adiós, que me vou, erviñas do Campo Santo, donde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que nos criou. Se oyen lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar, para min aí coitadiño nunca máis han de tocar. Se oyen lonxe, máis lonxe, cada bala dá un dolor, vome sollo sin arrimo, miña terra, adiós, adiós, adiós tamén queridinha, adiós por sempre quizais, digo este adiós chorando dende a beiriña do mar, non me olvides queridinha, si morro de soidas, tantas leguas mar adentro, miña casiña meu lar. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos, non sei cando nos veremos.